Pois, moi bons días a todos e a todas. Antes de nada, evidentemente, por cortesía e tamén por sentimento, teñolle que dar as grazas á Academia por me ter convidado, e nomeadamente as persoas que participaron no que forman parte do comité organizador do Congreso, por iso, por terme convidado a estar aquí e pola presentación ao vello amigo Xosé Luís Axeitos. Como vostedes saben, polo programa, esta primeira sesión desta mañá do Congreso dedícase a abordar monográficamente a figura de Valentín Paz Andrade como poeta. Esta faceta do polifacético Valentín Paz Andrade viuse acrecentada de forma notable, sobresaliente, ou casi diría máis que notable, sobresaliente, tras a exhumación dun corpus poético que nos resultaba totalmente inédito ata hai 8 ou 9 meses. Como acaba de dicir, desculpas, que teño por aquí o libro, como acaba de dicir Axeitos, pois eu son o encargado, fun o encargado da edición literaria deste volume que publicou a Editorial Xerais de Vigo, un grosso volume de máis de 700 páxinas, na que se recolle a obra poética completa de Valentín Paz Andrade. Que se contén nel? Pois contense, ademais da obra édita, en vida do autor, e incluso algúns poemas post-mortem, que eran os 3 consabidos libros de poemas ou poemarios, 4 poemas soltos que apareceran en diversas publicacións periódicas, unha nun caso concreto nunha publicación diaria, pero tamén se contén neste grosso volume de máis de 700 páxinas, dicía antes, pois unha cuantiosa, nutrida, obra inédita que está formada por 7 libros de poemas íntegros, outros 2 máis fragmentarios, aínda que isto habería que matizalo, e tamén uns 5 poemas soltos máis de tamén certa entidade. Non son poemas, digamos, de pequena envergadura, tanto desde o punto de vista literario como digamos, entidade por extensión. O caso é que isto forma parte, a publicación deste libro forma parte dese proxecto do que falou onte Emilia García López, que se encadra desa feliz iniciativa da familia, conxunta da familia, e máis do Consello da Cultura Galega, de exhumar, de dar a luz o que foi o arquivo persoal de don Valentín, e como resultado está o libro que onte se nos presentou, o proxecto de libro que se nos presentou onte, o Diario de Viaxes, e tamén esta poesía completa que, repito, é cuantiosa e que nos dá unha dimensión moi distinta de Valentín Paz Andrade como poeta. Entre estes textos destacan pola súa trascendencia dentro do noso sistema literario 3, tal vez 4, iso verémoslo un poquinho máis adiante, 3 libros de poemas porque fan que sexa o corpus individual poético en galego deste período máis extenso, sobre todo dun período tan ermo como este, porque son 3 deles, 3 destes poemarios, son da época da Guerra Civil. O título dos mesmos son A Serra, Cantos do Desterro Branco, Sangue na Neve, Epopea da Serra, e, por último, Cantos da Águia e do Lobo. O que habería que sumar, e xa o veremos tamén, como anunciaba antes, un cuarto fragmentario, que son Cantos do Liño e da Lá. Sobre esta cuestión, concretamente, é dicir, a referida á poesía que escribiu don Valentín
durante o período da Guerra Civil é o que lle vou dedicar os próximos minutos e que titulei A oración da montaña, Valentín Paz Andrade, poeta na Guerra Civil. Cando a facción sediciosa do exército español se levanta en armas contra o goberno legalmente constituído da Segunda República, Valentín Paz Andrade ten 38 anos de idade. Home aínda novo, con esta idade tivera tempo máis que suficiente para construir unha biografía chea de anécdotas, de experiencias, de logros profesionais, unhas e outras pois que resultaban admirables para as persoas que o coñecían, coetáneas del, como resultan tamén para nós, os que estamos aquí presentes. O caso é que este Valentín Paz Andrade, que nos admira hoxe, anterior á Guerra Civil Española, pois mostrara inclinación especial por dúas facetas. Aquí hai biógrafos del, que saben máis que a min, pois estas peripecias vitais, estes logros vitais de Valentín Paz Andrade. Non vou entrar neles, pero eu quixera insistir que neste período, desde o meu punto de vista, hai dúas inclinacións, dúas vocacións fundamentais nel, que son o do exercicio da política, que nunca o abandonou, a pesar da adversidade das circunstancias históricas, e unha segunda que foi a do xornalismo, que ele entendeu, desde o meu punto de vista, e creo que ademais o deixou ben claro, o entendeu sempre como tamén unha actividade política. Entendía que o xornalismo era pois unha especie de instrumento político necesario para a actividade estricta da política. Polo tanto, esas dúas inclinacións que acompañou o exercicio da abogacía e de outras actividades que fixeron del unha figura realmente admirable, pois non estaban dentro destas inclinacións, destas vocacións, destas actividades, non estaba o da poesía. Polo tanto, Valentín Paz Andrade, cando está a Guerra Civil, ten 38 anos, nunca escribira un verso, nin tampouco sentira a necesidade de escribirlo. Polo tanto, cando lle xorde, cando lle aparece o estro poético a este home? Pois xordelle concretamente co estalido da Guerra Civil. Cando ten que vivir, ou vese forzado ao desterro por orde gobernativa, a Requeixo da Queixa, un lugar confinado, aínda pouco humanizado naquela época, en xaneiro de 1937. Nese periplo de camiño cara alí, Valentín Paz Andrade sofre o que poderíamos chamar unha conversión paulina, é dicir, como Pablo de Tarso cae do cabalo e descobre dunha forma sorprendente, mesmo para el, que ten a necesidade de poetizar ese drama que estaba vivindo naquel momento. El vai no contar precisamente nun texto, onde estivo aquí Tucho Calvo, que aparece precisamente nese libro, medio memorias, medio entrevista, que editou Tucho Calvo, e di precisamente Valentín Paz Andrade o seguinte: en canto á vida do espírito, experimentei unha chamada que non sentira denantes. Eu, que me formara ao lado dun poeta, refírese evidentemente ao seu tío Xoán Bautista Andrade, creo que nos vai falar aquí Ana Cuña, precisamente a gran especialista sobre... Non? Non? Bueno, pois... Pensaba que sí. Non fora tentado aínda polas musas. Foi na soedade albacenta onde sentín a necesidade de me expresar en verso. Sospeito que foi unha evasión provocada polo trauma moral dos seus froitos, aproveitei pouco nos libros anos despois editados. E máis adiante, tamén no mesmo libro matizaba: foi no máis deshumano dos desterros que sofrín no bloqueo dunha invernía isolado no máis outo poboado da Serra de Queixa, cando a expresión poética me tentou, cal un arte de evasión, cando tomei, como se descubrira, unha nova fronteira tras de que pudera atopar un acento de liberdade para fuxir da opresión. Polo tanto, é
é un trauma moral o que provoca que Valentín Paz Andrade descubra o universo poético. E, ademais, para fuxir da opresión. Evidentemente, pode resultarnos un pouco chamativo isto. Eu, ainda hai pouco, hai unhas semanas, presentando este volume na Casa do Libro en Vigo, despois do acto, unha persoa nova, unha rapaza nova, que non coñecía, expresoume a súa admiración porque Valentín Paz Andrade, precisamente, nun momento de opresión moral, física, pois sentira esa necesidade, descubrira esta nova vocación. Hai que dicir que na historia das literaturas, de todas as literaturas, posiblemente, coñecemos moitísimos casos, pero posiblemente existan exemplos múltiplos. No caso da literatura galega tamén os hai. Xa se ten citado, teno estudado o profesor Xesús Alonso Montero, o caso de Arturo Noguerol. Arturo Noguerol, pois, exerce de poeta no presidio, pouco antes de ser executado. Poderíamos citar o caso de Díaz Valiño. Díaz Valiño retrata os seus compañeros de cela e incluso lles inclúe nestes debuxos, comentarios xocosos, graciosos, etc., días ou incluso horas antes de que o foran pasear a Palas de Rei. Polo tanto, non é algo que nos deba sorprender, efectivamente, nesta situación de opresión, nesta situación de drama, de trauma moral, Valentín Paz Andrade, pois, sente esa necesidade e agroma nel como unha fervenza. O caso é que Valentín Paz Andrade, en xaneiro de 1937, como dixen antes, por mandato gubernamental das novas autoridades, vese obrigado a ir a Requeixo da Queixa e ali el vai xunto cun guía, un cabalo, que lle leva as cousas, leva, entre outros avíos, pois unha cámara de fotos marca Kodak, leva unha gramática do inglés, iníciase no estudo do inglés precisamente naquel período, e leva tamén consigo unha máquina de escribir dactilográfica, que se chamaba daquela, hoxe xa en desuso, ainda que eu sei que hai persoas que ainda fan uso delas, Marco Olivetti, que precisamente vai utilizar para a composición dunha especie de poemarios ou libros de poemas rudimentarios. El escribe-os manuscritamente, pero despois vai nos pasando a máquina e inclúeos nuns folios que con os que se chamaban daquela tiras de papel pegante vai compoñendo libros de poemas rudimentarios e temos aquí o caso de Canto do Liño de Alá, que na miña edición aparece como apéndice. Temos aí un caso, é o da cuberta. Se falo, por favor, pásaslos o seguinte. Exactamente, vemos como o seguinte. Bueno, non sei o seguinte. A de atrás, xa está, perfectamente. Bueno, o caso é que, se vostedes len a edición que preparei, na parte final de apéndices aparece este, chamémoslle, atado, que posiblemente foi o primeiro que Valentín Paz Andrade compuxo. Se non é o primeiro, é un dos primeiros. Aparecen elementos manuscritos, aparecen tamén outros mecanoscritos, pero chegou a nós bastante deteriorado. Está composto de arredor duns 100 folios, pero o deterioro é tal que podemos atopar textos incompletos. Nun caso, o final dun poema aparecía no medio, o inicio ao final ao principio, no medio, etc. Había varias copias do mesmo poema. Era, polo tanto, un atado
sin orde nin concerto, que posiblemente foi ese primeiro, ou un dos primeiros, que Valentín Paz Andrade escribiu naquel momento e que posteriormente lle serviu de fonte, de sustrato, para as obras posteriores. As obras posteriores son as tres, as que fixen antes mención, se faz o favor. A primeira delas é a Serra, Cantos do Desterro Branco, que este é un atado de exactamente 127 folios, con 42 poemas, se falo favor, e pódese observar como, precisamente, na parte de atrás da cuberta, aparece, a seguinte, por favor, atrás, a ver, sí, a seguinte, sí, exactamente. Bueno, non se le ven, eu polo menos non o vexo ben, pero aparece aí, nesta parte de atrás, unha lenda que é a seguinte: parte segunda, Sangue na neve e Topea da serra. Iso quere dicir, ou polo menos debemos interpretalo, que Valentín Paz Andrade o concebiu como xa unha obra preparada para a súa publicación. Evidentemente, temos que entender que isto non o fai, eu sospeito, non o fixo no ano 37. El data no ano 1937, porque son poemas que compón naquel período, pero evidentemente, cando prepara isto que nos chega a nós, o máis probable que non fose no ano 37, nin no ano 38, nin no ano 39, senón con posterioridade e a finalización da Guerra Civil. Non teño datos para fundamentalo, pero a boa confección destes atados, casi libros de poemas finalizados, preparados para a súa publicación, fainos pensar que, evidentemente, contén poemas que estaban en Cantos do Liño e da Lá, de algún máis que se nos perdeu, e, posteriormente, Valentín Paz Andrade foinos confeccionando con cariño, con dedicación, como facía con todas as cousas que realizaba, e o primeiro dos libros, resultado de todo este proceso, é precisamente a Serra, Cantos do Desterro Branco. A segunda obra, que tamén se ofrece na edición, é Sangue na neve e Topea da serra. Vemos tamén que é coidadoso. Seguimos, por favor, sí. Incluso se pode ver un índice. Hai que dicir que non sempre cadra o índice cos textos que aparecen a posteriori, pero en calquera caso están ben preparados, ben elaborados, e, polo tanto, tampouco houve moitos problemas de lectura, en algún caso sí, de lectura para a súa edición posterior. Aquí este atado é de 124 folios, con 36 poemas, e está dedicado ao seu tío Juan Bautista Andrade, en lembranza de él e lembranza do seu tío poeta. E xa por último, temos Cantos da Águia e do Lobo, que son 10 poemas, que está dividido en 3 partes ou libros. O problema que presenta este poemario é que non aparece datado. En calquera caso, eu dato con un interrogante, como corresponde, no ano 1937, porque todos os poemas que aparecen aquí están en Cantos do Liño e da Lá. Polo tanto, podemos aplicar a mesma teoría a que antes fixen mención, porque don Valentín recollos e distribúeos aquí por unha certa unidade temática. Polo tanto, estamos diante dunha obra realmente que cambia a consideración de Valentín Paz Andrade, ademais enriquece un período realmente ermo e pobre da nosa literatura, e temos que saudar, creo que con moita alegría, que aparecese esta documentación, fundamentalmente estes documentos poéticos, casi poderíamos dicir que a decisión da Academia de dedicar o Día das Letras Galegas a Valentín Paz Andrade mereceu a pena, aínda que só fose por esta razón. Aínda que só fose por esta razón, e hai outras moitas máis.
Que ocorreu con ela? Porque non temos coñecemento desta poesía ata, xa digo, hai 8 ou 9 meses. Tiñamos noticia con anterioridade da existencia deles. Valentín Paz Andrade precisamente incluiu algúns poemas, non estes, incluiu algúns poemas en libros por ele editados, en Sementeira do Vento, do ano 1968, inclúe 4 poemas, concretamente Rosario Lume, A clausura das neves, O meu can, Exilio de fogo, e sabémolo porque, precisamente, ele inclúe o lugar e a data nos que o escribiu, e están incluídos, repito, en Sementeira do Vento de 1968. E despois, en Chaves de Sombra, inclúe outros 8 máis, que son 14 versos ao liño, 14 versos alá, A moza que ia ser miña, que precisamente en Sangue da neve, unha versión un tanto distinta, aparece co título de Romance da miña moza, A flauta do Bernardino, en Requeixo da queixa, tamén está datado ali, Capotes de sombra amargo, posiblemente o poema máis descarnado de todos eles, máis descriptivo desa opresión física do momento, que ten unha versión anterior que se titula Noite de sangue na aldea, que aparece en Sangue na neve, Cantarela do camiñante, que tamén hai outra versión, unha versión anterior en Sangue na neve, que se chama Cantarela do camiñante na noite, Morte na pousada, da que hai 3 versións distintas, un en Canto do liño de Alá e outra en Sangue na neve, e por último, Aqueles ollos da Sinda, do que tamén hai outra versión anterior que se chama O cantar do arrieiro. Esta obra en concreto poderíalo facer ti. E eu collín a invitación e así o fixen. E precisamente os datos que moitos dos que traio aquí, como, por exemplo, os anecdóticos sobre a cámara de fotos, o estudo do inglés e outros por aí, ainda que aparecen tamén nalgúns escritos, pois demos a coñecer dona Pilar, que moi amablemente me acolleu na súa casa de Pousa Nova do Mar aquel ano e me informou desta poesía. Eu tive nas miñas mans estes atados, o que pasa que a memoria que eu recordaba 10 anos despois, era de que eran moito menos cuantiosos, menos numerosos, e, polo tanto, consideraba que podería haber aí 20, 30 poemas únicamente. Finalmente, era moito máis rico para felicidade de todos nós. Creo que xa estou na hora. Despois, no coloquio, poderemos falar de outras cuestións, se se quere, sobre consideracións formais, sobre onde debemos encadrar esta poesía. Eu digo tamén na miña edición, dunha forma moi telegráfica e rápida, que Valentín Paz Andrade non pode, desde o meu punto de vista, incluírse dentro do que podíamos chamar a corrente ilozoísta, ainda que evidentemente introduce elementos, porque é un home da súa época. Valentín Paz Andrade estaba moi influenciado polo seu tío, e tamén temos que ter en conta outro capítulo importantísimo da súa biografía, que é o de director, casi desde a súa creación, do ano 22 ata o ano 26, que se pecha de Galicia, Diario de Vigo, que así se chamaba. Este xornal, en menor medida, creo eu, que con el pueblo gallego, era o lugar, teatro, no que os poetas vellos e tamén os novos expuñan as súas creacións poéticas. Mesmo ali era un altofalante para a expresión das polémicas, moitas veces bastante acendidas, que existían entre os poetas vellos, entre comiñas, e os poetas novos. Por lo tanto, Valentín Paz Andrade era coñecedor do que estaba ocorrendo, non era unha persoa allea a todo este proceso de incorporación das novas correntes poéticas que viñan de Europa e que se incorporaban á literatura de noso, pero, en calquera caso, aínda que os hai, sería imposible que non os houvese, non é un home que poidamos ascribir a esa, desde o meu punto de vista, a unha corrente específica,
hai elementos como, por exemplo, a imaxe non é algo central na súa poesía, aínda que o axente poético está aí, non está aí marcado, tampouco hai unha ausencia del, como podemos observar no propio Amado Carballo, xa non digamos no caso do creacionismo. Hai moitos elementos, polo tanto, que nos fan pensar que incorpora elementos das vanguardas, pero é un home que está nese período de transición e bebe tamén da poesía clásica. E se hai algunha cuestión máis, como xa o tempo, creo que falei durante 32 minutos, hai que ser puntuais, pois, se algunha cuestión queren que aclare, pois farei no coloquio posterior. Vale, gracias.